O tempo non frea o día grande do San Marcos de Noia a feira cabalar trota de novo por San Lázaro. Ainda que a chuvia notouse no transcurso da mañá, a feira cabalar de Noia galopou de novo por todo o alto, reunindo un centenar de cabalos nas diferentes exhibicións e concursos nun campo de San Lázaro tamén a rebordar de espectadores. Primeiro hai que destacar que non nos mollamos que é un logro importante, non, non se mollar. E despois, claro, ter 100 cabalos en concursos en diferentes modalidades ao longo de toda a mañán, inda quedan as probas máis grandes, que son as da andadura galega, que traen unha, un contingente de, de xinetes da comarca de Ferrol Terra moi importante, que están chegando, sabes como está o campo da feira a Teigao, a verdade é que moi contentos e a resposta do público extraordinaria tamén. Todos asistiron aos espectáculos durante a mañá do Día Grande do San Marcos, entre eles a celebración da 22ª Copa Galicia de pura raza galega e as probas morfolóxicas. Puntuando unha proba morfolóxica nesta pista A, dividimos este espacio de San Lázaro en dúas pistas, un espacio A para as eguas cruzadas maiores de tres anos e aquí detrás as potras de pura raza árabe, cunha beleza tamén extraordinaria, que se están puntuando eh, os suíces especialistas de pura raza árabe en morfoloxía e en movimentos tamén, os movimentos que desenvolven o paso e o trote. Ademais de outro clásico, a exhibición de doma feita pola Asociación Pura Raza Caballo Galego, que demostrará... Para ver e mostrar a toda a xente o que poden chegar a facer os cabalos da barbanza, os nosos cabalos galegos, os cabalos do monte, que son máis inteligentes que outras moitas razas que se creen superiores, que se creen unha mostra da diversidade dos exemplares que participan nesta feira, pura raza galega, os cruzados, árabes, andadura e ponis con xinetes de toda Galicia. Bueno, aquí é verdade que o a sorpresa grande precisamente que veñen de toda Galicia. Hai cabalos que veñen dende Viveiro, dende Lugo, dende Ferrol, dende San Amaro, Ourense, dende a Estrada, bueno, de, de, toda Galicia. Como afeccionados de Brión... No, vimos todos os anos, somos veciños de aquí de Brión e vimos todos os anos a cos cabalos. E que tal se apresenta o día? Ben, a ver se aguanta a chuvia Que parece que vai ser complicado ben. Non hai moitos cabalos, pero bueno Está ben E sinetes recoñecidos Bueno, pois non estuvo mal Presentei máis raza gallega Que dei primeiro en, llego, en cabalos Segundo en yeguas, E cuarto, con o, terceiro con outro cabalo E ben, non houve queixa Agora nos curzaos e agora imos a ver na andadura A ver que facemos que repiten cada ano nesta cita quina de Noia, que forma parte da programación do San Marcos. Os actos festivos continuarán este venres na Praza do Tapal co evento únicos de cadena dial que reunirá artistas como Nil Moliner, Merche e De Paul. A música seguirá soando en Noia o sábado 29 co concerto de Monboy, de Rapants e Clarence Becker.